O Concello de Boiro sacou a licitación o proxecto de mellora dunha vivenda destinada a emerxencia social, unha proposta formulada polo BNG. O obxectivo é ofrecer aloxamento puntual en casos de especial vulnerabilidade, mentres non se atopa unha solución definitiva. Non vai a ser unha vivenda onde vai a ir unha familia específica a unha persona específica durante un tempo relativamente longo, sino que vai ser destinada únicamente a cando exista algún problema para algunha persona ou para algunha familia de aloxamento puntual durante un par de semanas, durante unha semana ou durante uns días poida ter unha vivenda a súa disposición. Xa que eso, sobre todo no verán, estamos notando que cando ocorren determinadas situacións xa de violencia de xénero ou temas de problemas entre familias ou problemas de falta de recursos nas personas, en verán temos problemas á hora de aloxalos en hotéis ou en aloxamentos. Entonces, esta vai ser un recurso bastante bo que teremos aí a disposición para dar solución aos problemas dos boirenses. A vivenda, cunha superficie de algo máis de 100 metros cadrados, constará de 3 dormitorios e un baño, salón, comedor e cociña. Ademais do acondicionamento interior, procederase a mellora de envolvente térmica en cuberta e fachada. A vivenda ten un 104 metros cuadrados aproximadamente, conta con 3 estancias, ademais dunha cociña e un baño. Mayoritariamente, a rehabilitación da vivenda vai a consistir en cambio de mellora da enerxética da fachada, cambio das ventanas, da porta, mellora do tellado, o pavimento, a tarima, os baños completos, bueno, todas aquelas necesidades básicas para crear un fogar habitable. As empresas interesadas en presentar as súas ofertas poden facelo ata o 29 de decembro.